está aí, Paco, está aí. Quen? Quen está aí? Que conleva máis se é nun concello como o teu e unha persoa de máis que coñecías, non? Sí, estamos consternados e eu non podo evitar tamén a dor que sinto, non? Porque efectivamente todos os días, todas as semanas, por desgraza, levantámonos con estas noticias. Pero como alcaldesa cando toca aquí, é durísimo. E eu coñecía a Belén e pois me parece increíble o que está acontecendo, pero a realidade é que está aí tumbada con un montón de puñaladas e bueno, pois que non podo decir se será unha víctima de violencia, se non o será, porque non podo todavía ter datos que quixera, pero está asesinada. Parece ser que se separou no mes de decembro. Sí. Ten un fillo. Sí, un fillo maior. E, bueno, pois parece que viñeron a visitala hoxe e que esta persoa pois levaba xa uns días circundando por aquí e non podo decir moito máis porque non teño máis que contarvos. Quen veu, quen se enterou de todo isto pode ser a irmán. A Non sei irmán. se é veciña daqui da zona. A irmán, sí, porque é como un domicilio familiar, que nunha planta vive Belén e en outra vive súa nai e súa irmán. E ao sentir os gritos, pois veu parte do episodio. Por iso espero que canto antes se confirme esta morte, que é por violencia machista, que eu non a podo confirmar, pero escoitei o que dice a súa irmán. Nidia, como concello, como alcaldesa, que se vai facer un pouco? Pois nada, estamos agora precisamente pensando en que esta tarde poidamos acercarnos a Plaza do Concello, porque independentemente de que sexa confirmado unha morte machista ou non, que sí que vai a ser, pero han asesinado unha muller de Mos e creo que o que temos que facer esta tarde é rematar o día na Plaza do Concello en sinal de dor e convocar un pleno extraordinario para mañán para decretar o loito oficial.